Ola, o verbo vir é o que imos conxugar hoxe, así que empezamos. Hoxe imos conxugar o verbo irregular vir. Porén, antes, recordemos que é un verbo. Pois un verbo é unha palabra que indica unha acción, un proceso ou un sentimento. A moza baila breakdance. A palabra que indica a acción é baila e, polo tanto, baila é o verbo desta oración. E recordo como atopar o verbo na oración. É moi doado. Pregúntolle á persoa, animal ou cousa que fixo, que sinte, que fai, que ocorre. Por exemplo, a mestra quere moito ao seu gatiño. Que fai a mestra? Quere ao seu gatiño. Polo tanto, quere é o verbo desta oración. Despois deste breve recordatorio, imos empezar a conxugar o verbo irregular vir. É moi importante, sen verbo non hai oración. Comezamos co modo indicativo. Presente de indicativo. Eu veño, ti ves, el, ela ven, nos vimos, vos vindes ou vides, e eles, elas veñen. Pretérito imperfecto de indicativo. Eu viña, ti viñas, el, ela viña, nos viñamos, vos viñades, eles, elas viñan. Pretérito perfecto de indicativo. Eu vin, ti viñeches, el, ela veu, nos viñemos, vos viñestes, eles, elas viñeron. Pretérito pluscuamperfecto de indicativo. Eu viñera, ti viñeras, el, ela viñera, nos viñeramos, vos viñerades, eles, elas viñeran. Futuro de indicativo. Eu virei, ti virás, el, ela virá, nos viremos, vos viredes, eles, elas virán. Futuro condicional de indicativo. Eu viría, ti virías, el, ela viría, nos viríamos, vos viríades, eles, elas virían. Imos co modo subxuntivo. Presente de subxuntivo. Eu veña, ti veñas, el, ela veña, nos veñamos, vos veñades, eles, elas veñan. Pretérito imperfecto de subxuntivo. Eu viñese, ti viñeses, el, ela viñese, nos viñésemos, vos viñésedes, eles, elas viñesen. Futuro de subxuntivo. Eu viñer, ti viñeres, el, ela viñer, nos viñermos, vos viñerdes, eles, elas viñeren.
Modo imperativo. Ven ti, vide ou vinde vos. Infinitivo conxugado. O infinitivo conxugado é eu vir, ti vires, el, ela vir, nos virmos, vos virdes, eles, elas viren. Formas nominais. Son 3 as formas nominais. Infinitivo vir, serundio vindo, participio vido. Breve aclaración. Os tempos verbais en galego teñen dobre nome. Neste tutorial eu uso os que coinciden co español para así facilitar o estudo de ambos os dous idiomas. Pois ata aquí a clase de hoxe na que conxugamos o verbo irregular vir. E agora tócache. En parella. Eu viñese, ti ves, el, ela viña, nos veñamos, vos virdes, eles, elas virían. Cos seguintes tempos verbais: presente de indicativo, imperfecto de indicativo, presente de subxuntivo, pretérito imperfecto de subxuntivo, futuro condicional e rematamos co infinitivo conxugado. Estas son as respostas. Eu viñese, pretérito imperfecto de subxuntivo, ti ves, presente de indicativo, el, ela viña, imperfecto de indicativo, nos veñamos, presente de subxuntivo, vos virdes, infinitivo conxugado e rematamos con eles, elas virían, que é un futuro condicional. Genial! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas.